de portavoz do Goberno para dar conta dos asuntos tratados na Xunta de Goberno celebrada hoxe pola mañán. Empezar dicindo que nesa Xunta aprobouse o expediente de inicio do Servicio de Prevención de Lexionelosis para as dependencias municipales por un importe de 246.000 euros en números redondos, en 3 lotes, centros de ensino por un lado, que custan 139.000 euros, instalacións deportivas 95.000 e outras dependencias municipais 12.000. O período de contrato é por 4 anos, co cual, un cálculo rápido, sale que o Servicio de Prevención de Lexionelosis nos costa cada ano 60.000 euros. Tamén se modificou o contrato de obra para a rehabilitación do edificio da antigua Escola dos Campos, porque, aí se está traballando sobre un edificio antigo e a medida que se vai traballando, aparecen certos problemas de carácter estrutural no edificio que fan necesario incrementar a partida por un importe de 85.000 euros, co cual o proxecto xa se eleva a cantidade de 523.000 euros e con un prazo de execución de 5 meses. Aprobamos tamén as bases que van a regular a convocatoria pública para as axudas á rehabilitación de edificios e vivendas nos ARIS de Estribela e no conxunto histórico. E, por último, a concesión de licencia urbanística para a execución dun edificio de 9 vivendas na calle Loiro Crespo, no número 29, é dicir, o que está xusto por enriba da futura residencia de maiores, o cual, seguimos a incrementar o parque de vivendas, o cual é unha boa noticia polo que supón de rehabilitación do sector da construción. Fagos agora un resumen das denuncias COVID desta semana pasada. Hubo un total de 25 denuncias, 5 de luns a xoves e 20 de venres a domingo, o cual indica que disminuiu de forma importante o número de denuncias, o cual, a su vez, indica que se está a cumplir cada vez con maior rigurosidade por parte dos cidadáns e da hostelería as normas de prevención. Eu quero transmitirlle o agradecemento aos hosteleiros de Pontevedra polo esforzo que están a facer para que esas normas necesarias para previr e para conter este virus se estean a cumplir. O nivel de cumprimento é altísimo, así nos lo trasladan dende a Policía Local e así se reflexa en un número moi baixo de denuncias, que, ademais, son denuncias de pouca importancia. Hai, a título de curiosidade, unha festa con música nun galpón no Arco en Lérez, que supuxo un total de... Era unha festa con 8 personas, e se tramitouse a oportuna denuncia para esas 8 personas. Como vedes, unha festa prohibida, unha festa que non se debe celebrar, pero unha festa pequena, unha única festa detectada todo ao longo desta semana, implica que se están a cumplir de forma masiva, pero moi masiva, a normativa de prudencia, de responsabilidade, e iso sempre é unha boa noticia. Esperemos que isto siga así e animamos a todos os cidadáns a que aproveiten o tempo que teñen que aproveitar para tomar o seu café ou facer o que teñan que facer, pero sempre dende o respeto ás normas e dende a máxima prudencia. Vamos mellorando, é evidente que vamos mellorando, pero ainda nos queda bastante por mellorar para poder estar tranquilos, que evidentemente só vamos a poder estar tranquilos cando esteamos todos vacunados. E logo, como temas que poden interesar, informar de que as bases para as axudas para a adquisición de ordenadores xa están rematadas e ao longo desta semana iránse recabando os informes pertinentes, coa idea de que, se dá tempo, se chegamos a tempo, poden ser aprobadas na próxima reunión da Xunta de Goberno, en todo caso, ao longo deste mes. E a novedade máis importante do borrador que no seu día presentamos o alcalde máis eu é que se modificou o apartado de requisitos económicos para poder acceder á axuda, cambiando o criterio de cálculo dos importes máximos anuais despois de falar coas AMPAs e coa FAMPA
buscamos a forma de vincular esos ingresos en principio estaban vinculados ao número de membros da unidade familiar, pero despois de falar coa AMPA e coas FAMPAs decidimos mudar o criterio e vinculalo ao número de fillos con independencia do número total de membros da unidade familiar. Así, o importe máximo anual para unha familia cun fillo ou unha filla será a cantidade resultante de multiplicar por 3 o salario mínimo interprofesional, co cual, evidentemente, abrimos bastante máis a posibilidade para un maior número de familias. Se o fillos ou fillas son 2, o salario mínimo interprofesional se multiplicará por 3,25. Se son 3, se multiplicará por 3,55, e se son 4 ou máis, se multiplicará por 3,75. Simplifícase bastante o criterio, axústase a unha realidade que nos dixeron e nos explicaron as AMPAs e as FAMPAs, que é máis que o número de membros da unidade familiar, o número de fillos que haxa nesa unidade familiar, e, por tanto, creemos que melloramos as bases e abrimos as posibilidades de que máis familias poidan acceder a estas axudas. E logo comentar tamén o tema da apertura das instalacións municipais que están actualmente pechadas ou con pouca actividade, e aquí cabe distinguir dúas diferentes tipos de dependencias municipais. Por un lado, as deportivas, as instalacións deportivas, e por outro, as socioculturais. As socioculturais van a seguir pechadas, en tanto a incidencia non disminúa significativamente. Cando a incidencia se coloque por debaixo dos 50 casos por cada 100.000 habitantes, a Xunta de Goberno e os concelleiros responsables das áreas diferentes valoraremos a apertura desas instalacións, pero de momento van a continuar pechadas. E en canto ás deportivas, bueno, aí, e tamén por a parte que me toca como concelleiro de deportes, nos o 26 de xaneiro aprobamos un protocolo que non pudo entrar en vigor porque, bueno, pues, a cuestión complicouse e a Xunta estableceu unhas restriccións maiores. E nese protocolo se establecía a posibilidade de aperturar as instalacións para entrenos e para competicións de categorías infantil, cadete e xuvenil. A raíz de que agora as circunstancias melloraron, ese protocolo do 26 de xaneiro está activado e, polo tanto, poden entrenar e xogar as categorías infantil, cadete e xuvenil. A partir de aí, sobre todo, unha federación, que é a Federación Galega de Fútbol, abriu un proceso de prospección da posibilidade de abrir as categorías dos máis pequenos, as alevins, benxamins e prebenxamins. En caso de que a Federación Galega de Fútbol adopte a decisión de establecer un calendario de competición para esas categorías, evidentemente, nos, aínda que non nos guste, imos a abrir as instalacións, sempre e cando haya un calendario oficial fijado pola Federación. Entendemos e pedimos á Federación que actúe con sensatez, que o pense e que reflexione sobre o que eso supón. A posibilidade de que nenos de 4, 5, 6 anos, nenos e nenas de 4, 5, 6 anos, poidan ir a facer deporte, implica impepinablemente que os pais teñan que ir, porque hai nenos que non se saben nin atar os cordóns dos zapatos. Por tanto, van a ter que estar ali os pais, e iso implica un perigo potencial, que nos trataríamos de minimizar e que lle pedimos á Federación que o considere dadas as fechas nas que estamos. Pero, se a Federación tira por a vía de abrir as competicións, evidentemente, nos abriremos as instalacións. O que si lle queremos trasladar aos clubes é que temos un problema de horarios e que van a ser os clubes os que teñan que decidir se esas categorías van a entrenar ou non van a entrenar. Por que? Porque hai unha limitación que é o toque de queda. O toque de queda é ás 10 da noite, co cual as instalacións teñen que pechar ás 9:30 da noite, cando, en circunstancias normales, pecharían entre as 11:30 e 12 da noite. Eso supón que os clubes, os equipos que estaban entrenando de 9:30 a 11:30 da noite, agora entrenan de 7:30 a 9:30.
E os que entrenaban de 7:30 a 9:30, agora entrenan de 5:30 a 7:30, polo cual o espacio é o que é. E entón serán os clubes que teñen, digamos, un lote horario, os que decidan se entrenan os xuvenís, se entrenan os benxamíns ou se entrenan os infantís. Nós non podemos dar máis horas das que estamos dando. Daremos todas as facilidades posibles, estableceremos, porque xa os temos estudiados, todos os protocolos necesarios, pero as cousas son como son e o toque de queda é o que é. Por lo tanto, serán os propios clubes que nos teñan que decidir que equipos entrenan ou non entrenan. E por miña parte, nada máis. Simplemente eso. Non sei se hai algunha cousa máis que me querades preguntar. Si é faciliña, porque son... A ver, o criterio que tiñamos antes era un criterio por unidade familiar. Daba igual que fose un fillo ou dous fillos, era número de membros da unidade familiar. Perdón, antes era un criterio, a ver se me vou a liar eu e vou a explicarme mal. Antes o criterio era membros da unidade familiar e agora o criterio é por número de fillos da unidade familiar. No, teñen que ser en edade escolar, claro. Teñen que ser en edade escolar, que teñen que ser da franja computable, é dicir, dende educación primaria ata bacharelato superior, sempre que sean menores de idade. Entón, esos son os que van a computar. En vez de computar o número total de membros da unidade familiar, o que se vai ter en conta é o número de fillos da unidade familiar. Se son será o salario mínimo interprofesional multiplicado por 3 e así sucesivamente, centrándonos máis no número de fillos que no número de membros da unidade familiar. Sí, levamos máis de 150 consultas xa na páxina do Concello e moitas máis a través de teléfonos e moitas máis que se nos fan aos concelleiros directamente ou aos nosos teléfonos particulares. A previsión é que van a cubrirse as expectativas e probablemente teñamos que suplementar. De feito, nas bases probablemente xa irá a previsión dun suplemento por enriba dos 400.000 euros para que non teñamos que facer moitos trámites administrativos complementarios para poder facer frente a todas. En todo caso, insistir en que se hai máis solicitudes que cartos, habilitarás a partida presupostaria necesaria para poder dar cumprimento ao noso compromiso. Por cartos non vai a ser. A denuncia foi... Déixame mirar. Creo que foi o venres. Un arco de Leres, sí. Había 8 mozos e mozas os que se tramitou a denuncia. Foi a única festa, vamos a chamarlle así, que se detectou. E logo, bueno, xa sabedes o incidente con unha persona na Praza da Verdura, que, bueno, descerebrados anos en todas partes. Entón, tocounos na Praza da Verdura. Algo máis? Nada máis? Sí. Bueno, sí, presentámoslo como Grupo Municipal Socialista porque nos parece que o tema ten a suficiente gravedade para que a Fiscalía actúe e para que podamos coñecer que é o que está pasando nesa factoría. Parece que hai, por parte do presidente, o presidente xa coñecemos as declaracións que evidentemente non están descontextualizadas, sino que están moi contextualizadas. Dixo o que dixo e dixo sabendo o que decía, porque ademais é o presidente do grupo. Por lo tanto, creo que cando o grupo empresarial nos informa aos ciudadanos e aos partidos políticos, o Partido Socialista, do que está pasando na empresa, antes debería informar ao seu presidente, porque parece que o presidente ou non sabe ou hai unha descoordinación absoluta dentro da propia fábrica. O que si parece é que as circunstancias son graves, as circunstancias son serias, non é só falar de postos de traballo, sino falar de saúde, da saúde das persoas,
de riscos medioambientais e, por tanto, eso merece unha explicación. Merece unha explicación que ten que dala a que na ten que dar, non? Que é a empresa e dada a importancia das declaracións, creemos que está máis que justificado acudir á vía xudicial, en este caso a Fiscalía, para que sea a propia Fiscalía quen realice os trámites que teña que realizar e que nos tranquilice ou nos intranquilice a todos, non? Creo que, ademais, que a fábrica non está actuando con limpeza informativa, que está mezclando as cousas, pero non está actuando con limpeza en eso e en nada. É dicir, a fábrica leva embarullando o terreo de xogo desde fai moito tempo, a fábrica está mezclando unha lei como a Lei de Transición Ecolóxica que para nada influye na concesión de ENCE, xa se lle explicou dende as máis altas instancias do Ministerio ao señor presidente de ENCE de que non hai ningunha vinculación entre ese artigo e a factoría, e eu neso quero tranquilizar aos traballadores, porque a nós o que nos preocupa son os traballadores, son os postos de traballo, por eso levamos loitando para que a fábrica non peche, sino que se traslade, e parece que é a propia fábrica a que non ten demasiado interés en falar de un traslado dentro da comarca e prefere falar dun traslado para moito máis lonxe. E nese sentido está embarullando o terreno de xogo, está embarullando o campo de actuación con unhas intencións que eu non vou a calificar, pero que parecen manifiestas, non? Amenazando a todo un goberno, permitindo o luxo de amenazar a todo un goberno, como se as empresas puderan decidir que é o que vai nunha lei ou que non vai. Pero, en todo caso, é unha utilización torticera dun argumento falso para buscar sacar o maior rédito económico, o maior rédito empresarial. ENCE ten un problema que se chama Audiencia Nacional e ese é o problema que terá que resolverse coa sentencia que no seu momento emita a Audiencia Nacional. O tema está aí, está xudicializado e haberá que esperar a que se determine o alcance da concesión. En todo caso, nós o que vimos repetindo, pero non de agora, sino de fai moitos anos, é que temos que sentarnos a pensar e a reflexionar que queremos. E nós o que queremos é que ENCE se vaya de Lourizán, pero se quede na nosa comarca. E que os postos de traballo sexan garantizados pola empresa, que é o que ten que facer. A empresa ten que sentarse a falar seriamente cos traballadores e explicarlle a verdad da situación. E os traballadores, a través do seu comité de empresa, eu me permito aconsellarlles que lle pidan responsabilidades á empresa sobre a súa situación e a súa actuación. E a Xunta de Galicia lle pido que deixe de ser unha delegación da empresa e actúe como administración que é e tome as medidas oportunas, a lo menos de investigación. Non vale con calcar e fotocopiar as notas de prensa de ENCE. A Xunta ten unha responsabilidade importante e esa responsabilidade ten que cumplila, non? Nós estaremos onde temos que estar, que na defensa dos intereses de Pontevedra e tamén preocupados polos postos de traballo dos traballadores de ENCE. A fórmula que empregades que personalmente a investigación aberta pola Fiscalía ou solicitades dando a investigación? No, nos o que facemos é que nos personamos para si se abre un procedimento, ser parte nese procedimento e, por tanto, estar informados do que pasa dentro e, ademais, poñemos en coñecemento da Fiscalía aqueles datos que nós consideramos que son de interés. Evidentemente, é probable que a Fiscalía coñeza todos ou a maioría, non? Pero nos poñemos en coñecemento porque entendemos que poden ser constitutivos de delito e a partir de aí será a propia Fiscalía quen tome a decisión ben de archivar ou ben de abrir un procedimento de investigación no que nós, como estamos personados, seremos parte. Vale. Alguna pregunta máis? Ok. Bueno.